pa xente da boa. Teño ese enterrelamento, ese por aí. Mima. Ok, turbo? Non, aquí as cousas a modo, esa... Turbo, onde vas con turbo, tío? Somos tranquilos, a como vai o gasoil ahora, vamos meter o turbo. Unha cazola de androia con pataquiña, con xamón, cunhos chícharos, e vamos a quedar como peces. A androia, a nosa querida androia. Vale, cocida é o xeito. Cocida unha pataquiña, según o tempo, ou que teñamos na horta, un grelo, metemos unha naviza, metemos aí unha verduriña e tal, e non precisamos nada máis. O sabor que dá unha androia a calquer cocido é brutal. Non precisamos nada máis. Pero, cantas veces dice, oye, que somos 8, en Galicia somos así, calculamos, trae unha androia por cabeza. A veces sobra. A veces, sole sobrar, Ao mellor por outras partes do mundo non comese todo, aquí en Galicia sobra. Entonces, con esa que sobre, que vamos a facer? Imos darlle, pois eso, imos sacar unha sonrisa a máis de un e de unha. Vamos a ver onde consigue o noso gran querido Rafa Durán a androia. E a ver que nos conta dela. Que é o culto, é o ingeniero. Os meus respetos, don Rafa. Chapó por ti. Don Rafa Durán, donde andas, compañeiro? Refrescou, Ola, Xoanqui, amigo, oído en Manzaneda, chef, na provincia de Ourense. Se queres androia, eu levoche a mellor androia, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Ademais, mira, a min gustame moito a androia, sobre todo porque rima con paranoia, e con criolla, e con centolla, Hola, mamoncete, ¿qué haces por aquí? ¿Buscas algo que comprar? Hola, mamoncete, ¿qué haces por aquí? ¿Buscas algo que comprar? Preséntovos a Rubén Herbella, de Embutidos Herbella, aquí en Manzaneda. Graciña por recibirnos, Rubén. Nada. A ver, o placer é noso. O chef encargoume que lle levara androia. Primeiro, vos facedes androia, non? Si, nos facemos androias, androias, piureus e botelos. Vale. Que é androia? Pois androia... Empecemos por aí. É un embutido típico daqui desta zona que se fai adobando costilla de porco picada, adobada con pimentón, con orego, con sal, é embutida na tripa gorda, pero de marrao. Tripa gorda, intestino... De porco. Lavao, ben lavadiño, ben embutidiña, pois queda así o resultado. Leva costela, con pimentón, sal, especias, e só costela? Solo costela, sí. Vale. Dime unha receita, ou como se come esta androia. Pois a androia cocida con os patatas ou... A min gustame moito con lentejas. Unha vez que faz a androia e che sobra un cacho de androia, faz unhas lentejas, esos huesos bótalos aí, e que quedan tan cocidiño que se separa o hueso da carne de tal maneira que eso está espectacular. É que vos non vos facedes unha idea do arrecendo que hai aquí e da enerxía familiar que ten que o produto é o que é grazas a todo isto. Xoanqui, vale, che. Home, si vale, trae pa aquí. Pois a hecho mandamos, xa sabía eu que lle iba a valer, porque que non había dúbida. Graciña, Rubén, por atendernos. E graciñas aos compañeros tamén por ser tan amables. Vémonos, amigo. Estaremos atentos a esa receita, vale? Moitas grazas, compañeiros. Moitísimas grazas. Aí estemos, vedes? Artesanía galega, da boa. Aquí a temos. Esta xa teño cocida. Para cocela, 1 hora en cocción. Eso sí, importante, lume baixo. Poñemos cando comeza a ferver a auga, non botamos en auga fervida porque senón pode reventar. Entón, a auga en frío, metemos a androia, no momento que comeza a ferver a auga, 1 hora, 1 hora e 10, polo tamaño e tal, e nada máis. Queredes metelo dentro dun trapo para asegurarvos que non vai romper e tal? Vale. Pero se facedes así a modiño, non vai pasar nada. Aquí temos a androia en cru, e aquí teño xa a androia xa cocida. Vale? Isto, sin máis. E vedes como teño razón cando dixo unha androia por cabeza. O Rafa xa estaba a dicir, esto cheja pa 2, por 2 e pa 8 tamén cheja, o que te crees que hai aí. Eso está prensado, aí non hai aire, Bueno, comezamos.
por popa non, por proa. Quería cambiar, por non decir polo norte. Pois hoxe comezamos por proa. Ca pataquiña, ca nosa pataquiña. Non sabemos comer, non sabemos alimentarnos en ela, Eu? Non, desde logo. Mira que a veces viaxo e, bueno, cando vou a xunto compañeros, grandes amigos, que teño no País Vasco, teño ali a Santi, a Yoli, a Daroca, que non quero mencionar a todos porque seguramente algún esquéceme, entón non quero, pero grandes amigos. E claro, cando vou ali, por suposto, hai que cociñar. Eu e Antonio Garrido. Antonio Garrido, meu amigo, tamén leva o seu cocido. O seu cocido non, leva ali para facer un cocido. Isto estamos falando cando vamos por aí, polo País Vasco, non? E por suposto, se vamos 2 días, 3 días, un deles cae cocido, galego. Na sociedade gastronómica, collemos, Antonio pon aí, bota a cocer as carnes e tal, e xa está. E ahora que hacer? E ahora vamos a tomarnos un viño e tal, e despois vimos, vamos a mirar. E pasamos, claro, 2 horas e tal, de vez en cando, cada 20 minutos, vai mirar, está todo ben e xa está. Bueno, o que dicía con respecto a pataca? De que en moitos sitios, concretamente por aí, pois non pasa nada se pos unha carne asada sin pataca. Pero non aí. Eu creo que aquí, en Galicia, se poñemos unha carne asada, un estufado ou algo así, ou un bistec, e non poñemos unha pataca al lado, eu non sei se é denunciable, Penso que sí. Non sei. Vale. E imos, antes de ir á pía, que imos a lavala, imos a poñer a quencer o aceite. Simón, mal imos a frixir, Aquí. Que corte facemos? Un que nos manteña a pataquiña enteira, porque imos a remexer esa pataca. Entón, imos a remexer e facemos patacas en bastóns, vai romper moita pataca, vai quedar aí machucada, non vai quedar bonita, non? Este aceite de pataca, por suposto, non se tira, Xa o sabedes. Imos ao pía. Ben. Vale. Viva a pataca. Que non falte. Aí atrás que entrou o bicho, mi madriña querida. Fai 2 anos xa, non? Andamos todos preocupados aí a pataca, a ver se íbamos quedar sin pataca. E se quedamos sin pataca, o fin do mundo. Ao final, falan de apagón. Eu casi me preocupa máis quedar sin patacas que quedar con apagón. Con patacas tiramos para adiante. Moi ben. Vale, vou a secalas un pouquiño. Aí está. Xa quito do plato este. Estes 2 fora. E agora, cando temos que remexer bastóns, liscos e tal, desfaise. Cal é o xeito de cortar unha pataca cando queremos meter despois e misturar varios alimentos con esa pataca frita? Unha pataca que teña un mínimo de consistencia. Con axos, cantos menos esquinas e puntas mellor, a non ser que queramos que quede, por exemplo, nunha tortilla, en donde é moi gracioso que algunha pataca quede enteiriña, pero despois só ao mellor o 50% queda medio machucada. Neste caso, imos a frexir así. É así, inda que traballemos con ela, e demos unhas voltiñas, sabedes, non vai a romper, vai romper un pouquiño todo estas esquinas, pero nada máis, vais a manter aí enteiriña. E ois, como se queres poñer en riba dunha torrada, como se queres meter nun bocadillo, a pataca, como o bistec que falábamos antes, impresionante, moi rico. Vale. Ese aceite xa vai estando. Aí está. Veña. Embarcamos. Estás cantando? Sí, xa está cantando. Paréceme ben.
Ben. Vale. E veña. Moi ben. Culler de pau. O teño no 9, Ai, e que se vaya facendo. Que se vaya facendo aí os poucos. O 9 o mellor baixo un pouco para que abrande por dentro, despois se quero subir, subo un pouquiño máis ao final, que é para que torre por fora, e listo. Moi ben, seguimos. Imos a ver, vou coller un cunco mellor. Vou traballar mellor nel, eu penso que este perfectamente, porque vou coller esta androlla e abrila. Aquí o que facemos é... Que ben mule. Que ben mule, que arrecendo, Dios mío, que ben. Aí está. E con paciencia así... Ai, a tona ten moi finiña, tamén sale perfectamente. Está ben cocidiña. 1 hora e 5 minutos, levou aproximadamente, non levou máis, Estou mirando se me entra o coitelo, porque se non entra, é que temos aí oso, que de feito temos aí oso, vedes? Ah, o que dicía o este cas lentellas, efectivamente. Ois, e co cocido, eu non sei se o tedes olvidado. Digo se o tedes olvidado porque aí atrás fíxena a roupa bella. Facer unha roupa bella. Tamén con esta androlla e meterlle uns garabanzos nunha pataquiña frita, fritida e demais. Bueno, vedes? Aquí imos a limpar todo o que poidamos da tona e imos a reservar o resto da carne. Vale. E vale. Aí vai. Oh. Estou pasando mal agora, Non está nada ben comer mentre se cociña e demais. E agora me está entrando por o fuciño algo que me dio, oi, pero proba isto, home. Pero proba isto onde de traballar con él. Non sigas para adiante, non. Contrólate. Vou non dicir en argentino, que é máis convincente. Controlate a meixeira. Grandes produtos temos. E o que ten, a razón que ten o home aí, que frío fai, dicía Rafa ao principio do vídeo. Eso é o bon. Aí onde curan os xamós. E as androias. Se vas aquí preto do mar, mal imos. Bueno. Vale, a androlla lista. Vete por aquí. Fora vou baixar un pouco. O teño no 9. O teño a tope. Vou baixar 8, 7, 6. Aí, o 6. Que se vaya facendo, pouquiño a pouco, e que axuda dunha culler. Vamos asirándolle unha voltiña. Baixei para que se faja ben por dentro. Fase igual, con lume alto, pero por fora van quedar moi negras as patacas. Así, no 6 ahora mesmo, aquí están moi ben. Algún incluso suflará. Suflará quere dicir que hincha. Unha cousiña, moi ben. Despois, os pasos son, retiramos parte, a meirande parte do aceite de aí, fora. Embarcamos ca androlla. E no último, xamón, que imos a facelo así pouquiño a pouco. Pouquiño a pouco non, moi pouco tempo. Non lle vou poñer sal, Neste caso, o sal vou poñer ao final de todo. Se precisa, miramos a ver se precisa. Pero, en un principio, non. Teño uns chícharos aquí que os temos que cocer. Os ovos que vai ao final. O único que vai a facer o forno é cociñar o noso ovo. O resto, imos cociñalo aquí. Aquí temos... Vai por este orden. Allos, a cebola e o pemento. O pemento, así, chéganos. E os allos, voulle botar 3 allos.
encanta o allo fritido. Vosotros botade un, si queredes, ou machucades para que desaparezca, pero eu nesta receita o quero liscos, quero que aparezca no padal. Nervio fora. Hola, ver, Isa! a Que tal, veciña? Que veña modiño, a ver se non faga unha desfeita. Ui, manda huevos o que Mira, manda truco. Manda Mira, truco, vai, manda huevos. Ovos para toda a semana. Oye, esa casa, Oiches? Ainda Que quitases do sempre- cúa e a jaliña, ainda ven aí, Xa os limpas ti, ó, que os Xo, uses. non te preocupes. Mira, sempre estou levando cousas e non quero quedar como interesada, preocupes. que vai pensar a xente. Ti podes levar todos os días e unha vez ao ano traes uns ovos e xa está compensado E todo. hoxe dixen eu, bueno, xa pon aí Xoan que Androlla e eu poño os ovos. Aí está. Que che parece? Oye, pois iba a traballar Ademais- con eles hoxe. Ves que ben che veñen? Vou poñer para aquí para atrás, veña. Vale. Que non che Con moleste. ese estrés que teño aí. Mira, mais os ovos sempre é o produto recorrido da cociña, o produto comodín, ou non? Sempre, Sempre, verdade? sempre. Xunto a pataca, Igual. que falaba antes da pataca, Ve, xa temos unha comida. igual. E cuidado, ahora, ter colgado unhas androias, aí Xa. enriba da campana Aí, e tal, sí, eso na tamén, lareira, na sí, lareira, cuidado, aí xa temos os tres produtos necesarios para sobrevivir Sí, a 15 señor. pandemias. Xa te digo. Xa non foi falta nin nevera, nin nada. Total. Pero o ovo de verdade, eu acórdome, mira, iba de miña avoa a comer oito domingos, comía lo cocido, o caldo, o que fora. Eu a reventar, desabrochando os botóns, pero sempre viña, Isabelita, porque a min chamaban Isabelita, ainda me chama. Isabelita, non comeches nada, nena, fajoche un ovo fritido. Un ovo, que sí? eu creo que eso non sei, pero eso debía de... Si algún día cambias a bandeira de Galicia, que está perfecta, había que poñer esa frase tamén. Si non che gusta, frito un ovo. Sí, se non che gusta, claro, tal cual. Un oviño fritido. Pero sempre, eu lembro eso de verdade tamén, cun agarimo, Cun porque agarimo. eso é especial das aboas, É ou non? certo, sí. Bueno, as avós, eu penso que agora, tamén os agora rapaces. facemos o mesmo. Agora facemos o mesmo. Eu teño cativiño Gael, que vengo do instituto, e ás veces deixo a comida, casi sempre deixo a comida preparado, xantares, teño que entender, e para máis. Claro. Pero a veces collerme, non faz, xa fago eu. E que faz? Eu frío ovos. E xa está. Por él vivía todo o día, todos os días comía ovos fritos con Comendo patacas. ovos, ya te Todos digo. os días fritos. Bueno, mas agora dis que se pode comer un ao día sen problemas. Bueno, Sí. se estás san, hai que dicir, se estás ben, Se estás ben, claro. podes comer un ao día. Efectivamente. Oiches, a mí se me dan a escoller, isto, a ver, que non é unha exageración, pero o marisco gústame. Sí. Pero, oiches, uns vos ovos fritidos con patacas e un pouquiño de xamón por riba. Tamén. Pero, escoita, pero o ideal deso... E se me dan a escoller, dixo, pois, chico... Pois cando che dan a escoller unha mariscada ou ovos, Sí. sabes como están os ovos con engulas? Claro, biches. Pois non sei, non, a verdade é que non. É solucionado. Ai, non estabas ese día que fixemos un programa Ai, dos ovos non. con angula. Ah, amiga, hai que Claro, darlle... non. Pois- O volvemos a facer, ese programa. Veña, repetímolo. Repetímolo. Pois O eu viño- ás veces dixo, chico, vou andar aí escollendo unhas navallas. Bueno, as navallas ainda che enchen a boca, pero unha tal, e dixo, non, a mí dame un plato de ovos fritos con patacas, e xa está. xa está. E xa arranxo todo. Sí, señor. Bueno, ves, estou moi metido aí. É o máis Vou-te socorrido de deixar. todo. Nada, muller, oye, Tríache os ovos na ven mans. despois, porque despois vou enfornar e xa está. Mira, dixen que iba a O que, cortar... Androllo, ao forno? No, o que vou enfornar, todo vai aí pasar por aquí, pola tixola. Pero despois os ovos os vou facer ao forno. Ao forniño, moi ben. No último intre. Moi ben. Bueno, pois quedanche aí, casi xa tes para toda a semana, Oye, xa che moitas digo. gracias, Vale. Adeu. Chao, hasta outra. Dalle saludos ás jaliñas. Eso, E ves? moito garimo, por favor. Moi ben. Sempre veñen ben eses ovos. Dixen en liscos, pero ao final foron así, pois así vai. Un así e outro en liscos. Un vai ir máis integrado que outro, Moi ben. Venga, dous xajan. Vale. Teño todo listo, ameixeiras. Teño. Ai, bueno, esperade. Vou cortar ese xamón en dous. A ver como teño esta pataca. O mellor xeito de saber como está a pataca. Bueno. Esta que jordiña, vedes como se desfai xa. Vale, pois ahora sí. Vou nos subir a tope. 7, 8, 9. 9, aí está. Imos a valeirar parte do aceite. Case todo o aceite que temos aquí desta pataca.
Aí está. Veña, para dentro. Mirad este aceite, Aceite vale perfectamente para seguir traballando para guisos. Botamos o fondo. Eu hoxe, para enseñarvos a vos, fíxeno así, de botar o lisco aparte. Pero eu casi sempre na miña casa, cando fago as patatiñas fritas, casi sempre o que fago é métolle 3 dentes de allos enteiros. 3 non, métolle 5 dentes de allos enteiros, porque se non hai pelexas, somos 5 sempre na mesa. Entón, a mí non me tocou o allo e tal, bueno, compartirei, entón meto os 5 e xa está. E despois teño ese aceite aromatizado con ese allo, que de verdade é a cousiña máis rica que hai. Vale. Listo. Isto queima? Non queima. Agora, retiramos a pataca para un pratiño. Ven para aquí. E aquí dentro que vai, aquí, despois eso, vai o xamón e a androia. Pero tamén temos que retiralo, Vades ver. E ao final, o que vai a facer esa cebola é cociñarse en sabor, non en aceite solo, en aceite e sabor. Baixamos 9, 8, 7, 6, aí está. O tiña o tope, por eso fumea agora. Vale, reservamos esta pataca e embarcamos ca androia. Mola, Abrimos así un pouco e que vaya quedando aí. Eso é. Aí está, quieto. Chacha. Así. Moi ben. Iso e vou ter outro pratiño, porque aquí sí. O xamón que se faja en nada, Botamos aquí por unha beira para telo controlado. Listo e listo. ¡Qué rico! Aí o arrecendo. Ai, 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 ai. Garfo. Este xamón non o quero que se faja máis. Ven para aquí. Retiramos. Que despois ainda vai ao forno. Retiramos. Moi ben. Veña, damos unha voltilla a esta androia. Vedes a cor como está quedando aí toda a torradiña? Vedes, verdad? Bueno, pois nada, 2 minutos máis por esta cara. Este tempo, o que estades vendo, non hai máis. Un directo. Non facemos máis, Vale. Listo. Non vou facer máis. Eses chícharos que quedan por cocer quedarán 2 minutos, a ver se levantan o fervor. Enchouse, aí está. E agora, aquí é onde vai a cebola. E o pemento. Voulle quitar un chisco de aceite e se vai quedar aí, ese aceite, non vai a volver aquí para a tarteira. Queredes seguir con ese aceite? Vale, seguide. Pero sí que é verdad que sempre estou animando a desgrasar as cousas e aquí non imos a ser menos. Con un pouquiño nada máis, temos sabor máis que suficiente para todo este prato. Un pouquiño de aceite nada máis, ese vai a quedar ali. De feito, cando eu fago pasta cocida e demais,
fago mellor con salchichas, con unha salchicha aberta, desmiuzada, aromatizas e tes para aromatizar casi medio kilo de espaguetes, por poñer un exemplo. Cebola. Voltiña. Chisquiño de sal. Ahí está. Allo. E pimento. Pratazo. Tarteiraza. Cazolaza. ¿Cómo que queréis chamar? A ver. ¿Cómo lle queréis chamar? Bueno, moi ben, veña. Retiramos. Isto. Fora. Que preciso? Isto e os ovos. Isto. Fora. Teño fervendo. Teño fervendo aquí os chícharos. E o único que me vas a deixar agora no chisco deste ollo, vou a rustrir toda esta verdura. Cando este rustridiña, engadimos o tomate, un par de culleradas de tomate e sigo con vos. Agora. Bueno, xa temos este refrito feito. Ahora cando empreza, cando me decides, non se che me emplatar é isto. Meter aquí todo para dentro e xa está. Ai, que contento estou, que me engule. O xamón. Bueno, estou así. Por que non emborco todo? Porque vai o aceite. En que quedamos? Non íamos a deixar o aceite aí e portarnos ben? Vale, oye, que vosotros queredes meter ese aceite para dentro porque resulta que non tedes tractor e tedes 20 ferrados a mao. Que facer? E tedes a tarde con chollo, meterlle calorías ao corpo. Ahora, se non, este desgrasado é moi importante, falando en serio. Vale, imos intentar ir un pouquiño menos ao médico, portándonos así ben, quitándolle esta grasa, o sabor o temos aí igual, así que para adiante. Ben, e ben. Aí, copao. Distribuímos, e agora, cando falaba de que o corte de pataca ten que ser dun xeito que nos permita traballar con ela sen rompela, vedes agora o porqué. Vedes agora o porqué, verdad? Aí está. Aí está. Aí está. Virguería de prato, Vale, agora que temos todo este refrito, o sabor do xamón, o sabor da androia, todo por aí. Collemos, teño aquí uns chícharos, que tedes unhas faviñas, vale? As faviñas tamén valen, unhas faviñas verdes, sabedes? Tenras e demais. Que tedes uns esparraguiños aí verdes e tal, tamén vale perfectamente. Non me digades que isto non é un pratazo. A que sí? A que mola? E agora vai a traballar o forno. Canto tempo de forno? Mirades para él, como cando estades mirando para a Galega, para a Televisión de Galicia, que non quitades un ollo de enriba. E cando a clara comeza a callar, retiramos, vale? Queremos a xema en cru. Esa xema, cando mesturemos todo, vai a dar moitísima untuosidade ao prato. Aí vai. Imos para o forno. Vamos coller este trapo. Aí. Imos. Ole, aí vai. Orellas fora. Para dentro. Se ven. E
aquí en Jalejo, unos 7 minutos terán a culpa de disfrutar de este pedazo de prato. Vémonos agora, compañeiros e compañeiras. Aí, na esquinilla da mesa. Agora. Toca unha receita para mollar pan. Cocemos a androlla en abundante auga durante 1 hora e 10 minutos a lume baixo. Desfacémola e reservámola. Nunha tarteira friximos as patacas, reservámolas. Marcamos a androlla e o xamón. Rustrimos as verduras, incorporamos o tomate, cocemos 3 minutos máis e engadimos o resto dos ingredientes. Mesturamos, culminamos cos 3 ovos e enfornamos ata que a clara do ovo estea callada. Empratamos e listo para comer. Penso que non hai mellor cousa que rirse de un mesmo, non? Xa me coñecedes, non teño costumbre. Empratamos e listo para comer. De empratar nada. A min vaise mamá aí para coller un prato e ca outra man fajome así. Xa dixo, me deixei na tarteira, eso vai así. Non me dixades que isto non é para unha foto, Aquí estamos pelexando, oye, os Instagrames como fan a foto con este prato. Así, cuidado, cenital, que chamas, que estou aprendendo moito aquí, cenital aquí desde arriba e tal, non sei que... Ora, non mudades este nun prato, isto presentase na mesa así, ca tarteiriña, recén salida do forno. Por aquí, os cantos todos ainda estaban fervendo aí, isto poñemos na mesa aí, e o que temos que apartar é a máis dos comensales, para que non metan o garfo. Bueno, un prato máis. Androlla, ademais de cocida, podemos usala deste xeito. Unha vez que a teñamos cocida, cando caemos da burra de que é moito meter unha androlla por persona a cocer, facemos este prato e xa quedamos tranquilos para o resto da semana, vale? Un biquiño e unha aperta. E lembrade que fai moito que non me lo digo, Que a sonrisa na cara vívese moitísimo mellor. Chao. Ñam.